Se xa chegou o Nadal e ti segues en modo Grinch, tranqui, sempre hai alguén que leva o espírito navideño por ti. Hoxe vamos a aprender a convivir cunha persoa que celebra o Nadal como se lle pagasen por decorar. O primeiro síntoma de alarma ao entrar en casa allea é descubrir que un par de días antes de Noiteboa non hai ningún bonequiño de neve, ningunha luz, ningún Papá Noel saudando dende unha esquina. Isto, para unha persoa hipernadaliana, é un insulto persoal. Menos mal que ante estes casos, as persoas ás que lles corre o Nadal polas veas non saen da casa sin o seu kit básico de supervivencia anti-Grinch, un par de gnomos, algunha luz LED e 2 Papá Noeles por se un cae. Todo para dar comezo á operación Decoración Total. O obxectivo, converter unha casa triste nun anuncio de turrón. É importante ignorar o habitante autóctono. Non hai que provocarlle estrés. Deixa que pense que isto non vai a máis, aínda que xa esteas transformando a súa casa nun Belén vivinte. Unha vez o entorno está listo, pasamos ao control mental, a tele. Para ir xerando o ambiente óptimo é importante visionar algunha película navideña. Se leva neve, música suave e un romance imposible, mellor. Nestes casos, a maioría dos humanos adormecen. É normal, forma parte do proceso de adaptación. Tras despertar, atoparase cos últimos cambios, roupa navideña e banquete semellando a última cea. É algo habitual, a decoración excesiva provoca cambios irreversibles no vestiario e no apetite. Porque para unha persoa que vive posuída polo espírito de María Carey, en decembro todos os días son motivo para brindar e festexar. E vos, coñecedes algunha persoa tan intensa co Nadal? Se non o coñecedes, igual os intensos sodes vos. Leovos en comentarios.